Hoxe imos preparar un trozo de carne de potro de pura raza galega ao forno. Precisamos un trozo de carne de potro de pura raza galega, pode ser dende a parte do xamón, dende a cadeira, un lomo alto ou un lomo baixo, a parte que máis vos guste para asar. Vamos a usar cebola, allo, mazán, pemento, e despois vamos a condimentar con ourego, con sal, con pementa, con un viño tinto, ou podedes usar viño blanco ou un viño doce, o que máis vos guste, un pouquiño de pimentón e auga. Vamos a dourar a carne e mentras douramos a carne por todos os extremos, por todos os lados, o que vamos é a facer o fondo da carne. Vamos a cortar cebola, vamos a cortar tamén o pemento, vamos a botar os allos enteiros e maramazán. Ahora que temos xa a carne sellada, vamos a pasar para a fonte de forno, onde temos todas as verduras troceadas, a cebola, o pemento, o allo, a mazán. Botamos un poquinho do aceite, onde pasamos a carne, vale? Botamos o ourego, neste caso é un ourego da casa, movemos a pimenta, botamos un poquinho de pimentón doce, botamos o viño, botamos auga para que non nos quede sin líquido e agora que temos a carne sellada é cando botaríamos sal. E vamos a meter o forno durante entre 30 e 40 minutos. A media cocción sacamos do forno, damos a volta para que se nos faga por todos os lados. Vámoslo poñer a 200 grados. Se temos a nosa carne asada que acabamos de retirar do forno, o que vamos facer agora é as verduras coa que asamos, todo o xugo que soltou, ímolo botar nun bol e ímolo pasar polo batedor. Aquí estamos batendo todo para facer a nosa salsa. Agora imos empratar, o que vamos a facer é cortar a carne en rodaxas, botámoslle salsa por encima e acompañamos con unhas follas verdes. E aquí temos a nosa carne asada de poldo de pura raza galega.